En Silleda temos un concello con 88 traballadores. Sí, oes ben, 88. Mentres que a Estrada e Lalín, co dobre de poboación, teñen 114 e 88 respectivamente. E Viladecruces, con pouco máis da metade, ten 32. A pesar destes datos, os veciños e veciñas de Trasdeza non gozamos de máis servizos cos citados concellos. Isto é Silleda, xa ves. Pregúntaste logo cales son os méritos, a capacidade, onde está a igualdade de oportunidades para traballar na máis potente empresa de Trasdeza? Ti e máis eu sabemos a resposta. Non si. Imaxinas unha empresa con esta dimensión e con tan pouca produción? Compróbao por ti mesmo. A débeda municipal é de máis de 8 millóns de euros. Gañada a pulso goberno tras goberno, conseguiron deberlle 3 millóns aos bancos, outros 3 millóns a provedores e outros 2 ou 3 dos que non se sabe ben deles porque as facturas están escondidas nun caixón fantasma. Pero claro, se temos un presuposto que entre o gasto de persoal, o día a día e o que lle pagamos aos bancos é o 70% do total, que nos queda para asfaltar pistas, arranxar fontes, facer unha programación cultural ou construir bons campos de fútbol? Sabes que temos a auga máis cara de Galicia? E que non se fai a recollida selectiva do lixo polos centos de miles de euros que debemos. En Silleda dependemos de mamá xunta e papá deputación, que son os que nos dan a paga ás agachadas para poder ir tirando. Para que remate esta vergonza, PNG.